Un ano máis, e xa van 9, Boiro acollerá o campus Monbus Obradoiro que se celebrará nas instalacións deportivas do CEIP Santa Baia e nos pabillóns municipais entre o 27 de xuño e o 2 de xullo. Vai dirixido a rapaces de entre 6 e 18 anos, non só de Boiro, senón de toda a contorna, cun único requisito, que lles guste o baloncesto. Los jugadores tenemos siempre desde la niñez el deseo de crecer y compartir. Mucho más allá de convertirnos en jugadores profesionales. En mi experiencia personal he participado de casi 10 o 12 campus en distintas regiones de América Latina y me parece muy importante algo que recalcaron los dos, esto de unir a toda la comunidad gallega, incluso invitar, esto de incorporar el básquet y el sentimiento por el deporte. Dende o seu inicio, o campus conta co patrocinio de Gealsa, empresa sempre implicada na dinamización social de toda a comarca e con especial interese na promoción do deporte entre os máis pequenos. Queremos que o deporte non é só diversión, que tamén, senón que enseñar a vivir dunha forma sá e, sobre todo, tamén enseñar a compartir, a traballar en equipo, valores que para nós son tamén moi importantes no desenvolvemento da educación dos máis pequenos. Ademais de promocionar o deporte, o campus ofrece unha alternativa de conciliación, celebrándose nunha semana non lectiva previa ao inicio dos campamentos de verán. Semana así, na que rematas as actividades escolares, na que aínda non comeza outro tipo de actividades, e esa semana aí tamén é unha semana moi importante que axuda tamén as familias e a conciliación familiar no noso concello en algo tan importante como é a través do deporte. A inscripción xa está aberta e pode realizarse a través da web do Monbus Obradoiro. Mais ou menos estaremos nun aforo de en torno a 110 inscritos, vai depender en función das categorías de cada neno, temos máis canastas de unhas modalidades que de outras, pero como o resto dos anos sabemos que nunha semana como moito en dúas as plazas voan, co cal pois hai que apurar para coller plaza. Os prezos varían segundo a modalidade e os descontos aplicados a socios e colectivos especiais. Todos os inscritos recibirán a equipación de xogo, un balón, unha mochila e unha entrada para o primeiro partido de tempada do Monbus Obradoiro.